O sea, porque unha cousa é o precio e outra cousa é o valor. Estábamos todos acojonados. Brutal. Que pasa, freaks? Hoxe imos a estar cun convidado brutal. Imos a estar con Toñito de Poi. Afamado guitarrista dos Herdeiros da Cruz, Toñito é a perfecta síntese entre estrela de rock e carismático chamán. Fora da súa militancia cos máis grandes, a súa comuñón coa música e a selva levárono a facer varios discos en solitario. No audiovisual fixo aparicións en traballos de serie B, así como programas de televisión, series e cine. E por riba diso tamén foi guionista do Show dos Tonechos e Land Rover. Con que filmes nos sorprenderá o bo de Toñito? Ímolo ver. Listos, caníbales? Mira, ti sabes que hai determinadas películas e contidos que din non apto para niños, non? Pero claro, eu hai anos que son neno e daquela non, ese límite non estaba tan marcado nin tampouco estaba tan estricto. E é unha pena, porque a película que me deixou unha huella indeleble e brutal foi unha peli que vin de neno, tería eso, 12 anos, 10 anos por aí, que me marcou a miña existencia dunha forma brutal, que foi unha peli de David Lynch que era El hombre elefante. Brutal. O sea, foi... E dis, Dios, como pudestes ver eso dunha edad tan tierno, non? E nada, entón fomos ao cine porque o título prometía e ostra, wow, e fomos todos ilusionados e en cando empezamos a ver a peli, eu, vamos, se me abrió el suelo, me tragó la tierra, uf! Tardín anos e anos, e eu mismo comprendín por que isto non se pode enseñar a rapaces e tal. Acordo que estuvera sin falar un mogollón. O sea, sin falar, sin ter unha conversación, o sea, ao mellor falando un mínimo pa que non me encerraran nun manicomio, o típico ao mellor que te obligues te ves obrigado a saludar, pois igual estuve como unha semana, así non volveu a pasar desde a primeira vez que fun á selva e participei nunha ceremonia aí da Estrela da Mata. Tuve en o cielo e el infierno, porque por un lado, claro, co cerebro aínda formándose, ca alma aínda aterrizando neste planeta, dixen, jo, va, como se pode conseguir transmitir tanto cunha obra tal? Borrouse a ficción de min, quer dicir, entendín que eso non era ficcionado, non vin en ningún momento actores, nin películas, nin nada, que ahora cos anos es capaz de verlle as, non sei, pois, sabes, os fíos, a marioneta, pero todo era tan real, foi tan brutal, pero ao mesmo tempo tes esa vocita que che di, no, esta é unha obra, tal, pero casi pa protegerte, non? A verdad que foi unha conmoción en esa edade ver esa película El hombre elefante, brutal. Aparte, bueno, pues, despois cando te enteras que foi un caso real, que tal, oh, que brutal, brutal, brutal. Pa min a peli icónica, pa min a nai, a maloca, sabes que maloca é unha palabra huitoto que significa casa madre, que está construída como unha muller parindo, non? O sea, pois pa min a película de risa que pa min é a que se eu de feito eu dedico ao humor, basicamente escribo moita cousa e fago tal, pero basicamente bueno, é La vida de Brian. Pa min os Monty Python, que é ese humor o que me gusta. Me gusta o humor de femino e cansado, pero me gusta o humor que rasca o absurdo, sabes? Si os romanos inventaron a cruz, quen inventou a raya? E non se vale dicir os colombianos. O sea, ese tipo de historias. Quen era esa gallina truleca que apostou un huevo, apostou dos, a quen e por qué? <laughs> Ese tipo de cousas que dices, joder, non sabes onde agarrarte. E de por riba está dentro dun contexto. Bueno, pois eu creo que os Monty Python, sobre todo aí, que pa min a súa obra cumbre é esa vida de Brian, obviamente. Hai moita cousa que fixeron esa, sobre todo os sketches e tal, pero esa peli creo que está completamente redonda, é fuá, vamos, é unha obra de arte, incluso o tema do final, o sea, é maravillosa, maravillosa, o sea, eu penso que cada secuencia é, vamos, é para cincelala en piedra e poñela no Museo del Prado. <laughs> Bueno, pois é Coco. Unha que estuve chorando prácticamente, uf, casi toda a película porque sabía por onde iban os tiros. Non sabía o argumento en absoluto, non sabía para nada o argumento. Pero na primeira secuencia sabía que eso iba a atravesar ao medio completamente e me iba a deixar un poso que para recuperarse, sobre todo por miña experiencia vital. Eu adoro Latinoamérica desde que dixen, ¿cuándo sale este autobús? Cuando esté lleno, señor. Eu, jo, este es mi tío <laughs> claro, cuando esté lleno, claro, normal que preguntas, Pablo. Bueno, pois ese tipo de movidas e todo esa profundidade que teñen aí insondable. Concepto da trascendencia, da memoria, de todo, de absolutamente de todo, a propia guitarra, o instrumento, todo, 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 todo. Porque é así, eu teña, as miñas guitarras todas teñen nombre, a Sachadora, a Atlántida, a Mariluz, que si. E non un nombre por poñer un nombre, porque o nombre no fondo, no, por exemplo, por chamarlle Carballo, sabes o que é? Non tes nin idea. Ao contrario, faiche un ignorante o sea, faiche un ignorante peligroso porque pensas que sabes. O sea, porque unha cousa é o precio e outra cousa é o valor. Aquí sabemos o precio de todo, pero non sabemos o valor de nada, non? Pero e esa peli consigue traspasar eso, consigue darlle o valor á existencia humana. Cando vas para a selva, así, antes de entrar na selva, pero a medida que vas avanzando, e en vez de ter deidades, eles teñen as fotos dos seus ancestros, porque eles sobreviviron esas condicións tan extremas, entonces quen pode ter unha foto tena, porque este, como dicía meu abuelo, aguanta porque se eu non aguantara ti non estabas vivo, non? Ou como dicía a miña abuela, se a vida se che fai dura é porque ti eres blando. Brutal, brutal, absolutamente brutal esa peli, e chorei como unha auténtica magdalena. Casi é máis unha anécdota ridícula que unha historia, que é La Cosa. Eu estaba no cine vendo La Cosa. Vale, La Cosa, conocedes La Cosa? Que é brutal. Era un adolescente e tal. Íbamos con José Dallaso, que é un labrador, a sacha, mío, que fixemos unha canción e todo. E íbamos, tal, íbamos todos da aldea ao cine de Ribeira, tal, e íbamos sempre, salíamos de Toten e íbamos ao cine, tal, íbamos La Cosa, todo dios acojonada, tal. Entón hai unha secuencia en La Cosa, estaba todo o cine así, apretándose os dentes con La Cosa, ese monstruo que se metía, ese alien, acordaste, en esa estación invernal alí de Antártida e non sei que, pois a xente se transformara, toda esa movida. Estábamos todos acojonados, acojonados, agarrándose en tal. E José Dallaso, <laughs> hai unha secuencia donde sale un can, hai un can que se queda así, e ese can despois ábrese así e sale o monstruo, no? Entonces, cando está o can así mirando, di José Dallaso, ¡pasa, pastor! <laughs> Sas! A la vaya película, fixo todo, blum, empezou a rir todo Dios. E pois, calquer cousa que pasaba era todo <laughs> O sea, chega a estar o director e mato directamente, o sea, pasa, pastor! <laughs> Oh, no, va, tío, no, jodeu completamente. E claro, a partir de pasa pastor <laughs> era todo. Era unha cousa detrás de outra descojonante, o sea, cando o tío se fai arañas, bo, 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 xa era partirse o nabo, pero non nós, todo o cine, tío, era partirse o nabo. E no, mima. Bueno, pero disfrutei <laughs> igualmente. Non disfrutei igual que quería transmitir o tipo, pero disfrutei. No, vou mollar a tope, porque penseina ben e vou mollar a tope, vou mollar a tope en esta peli, a tope. Eh? A película, a saga e todo, que me arrepinto moitísimo de defendela hasta a saciedad, acórdome na cafetería da televisión de Galicia, enfrentamientos terroríficos aí que confundían o personaje ca persona e toda esta movida. E eu dixen, pois vou a defender eu. É como cando eu ahora chego a un súper e queres bolsa de plástico? Sí, dos, por favor. Quer dicir, hai xente en que defender o plástico. Non vamos estar todos contra o plástico. Entonces defendín hasta a saciedad, hasta que eso degenerou hasta o punto que Dios mío, tío, é mellor que estuvera calado. <laughs> Que é Torrente. Torrente, tío. A primeira de Torrente é unha genialidade para min. Foi unha auténtica, é brillante, é increíble. Pero a partir de aí é que non se salva nada, tío, nada, para min, nada, aborrezco, o sea, non soporto, o sea, tal, e ahora xa desvirtuou o seu propio traballo, tío, e todo eso que eu discutía, que non sei que, porque é un zafio, que non, un zafio quen é o personal, no, porque, joder, que eu, pero si está genial, o sea, todo eso, tío, cando tiro o peido, incluso que eu sempre estou, tiro o peido, de repente a tía entra co peixe e di, que bien huele, tío, que, é que todo, o sea, está bum, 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 vai todo afinado. E as colaboracións que ten, por favor, Bardem, Faime cansado ao fin, o sea, é que é todo unha maravilla esa peli. E o guión está, ao final era un policía, que está todo perfecto, todo. E a partir de aí destrozou todo. Non entendeu el, no meu punto, no, non entendeu, non vou dicir que meu, non entendeu nada. Fixo depois tartas de guindas, e a guinda estaba, pero non entendeu, e a min me molesta porque eu defendina tanto que claro, despois déixache, quítache as armas. <laughs> Bueno, freaks, que? Gozache desta entrevista? Se vos tamén sodes dos que defendedes a morte a primeira de Torrente, entón dádelle ao like, compartide e suscribídevos. E lembrade que se queredes apoiar o noso proxecto, ben podedes facernos unha achega na nosa conta nas Illas Caimán ou ben mercar unha das nosas fantabulosas camisetas. Esta. Esta non, esta. Xa sabedes, unídevos á nosa tribo, caníbales.